Os comerciantes das rúas Albariño e Nova, en Cambados, saben que con pouco pódese facer moito. Para este Nadal decidiron decorar dun xeito especial os seus escaparates para crear máis ambientación. Detrás de todo isto está Mar, responsable deste establecemento, que comezou a facer bastóns de Nadal con rolos de cartón das telas que vende. Xuntámonos como 4 ou 5 e a raíz foronse animando. Nos fixemos os bastóns grandes cos tubos dos texidos e dimos tubos a todos que quixeran facer os seus bastóns. E logo outra xente colleu comprou bastonciños para colocar nas guirnaldas, cada un aportou como quixo. Os comerciantes da zona tomaron esta medida logo de sentirse abandonados o ano pasado polo Concello pola escasa decoración de Nadal e en previsión de que este ano ia pasar o mesmo, pero o impacto da súa iniciativa deu resultado e este ano o Concello tamén reforzou a iluminación da zona. De feito, ano pasado o alumeado puxeronlo o 28 de diciembre, o sea que non ten moito sentido. E xo, pois, se eles non fan nada, pois temos que facernos algo. Este ano xa se portaron un pouco mellor. Unha vez que nos puxamos a colocar todo este rollo, que se correu o rumor de que íamos facer algo, pois que puxera un pouco máis de alumeado que o ano pasado. De feito, na Rúa Nova está moito máis bonita que o ano pasado, estaba bastante triste. Nesta iniciativa están a participar de momento 5 tendas, un xeito din de atraer a clientela. As vendas non sei se animan ou non, pero que sí que lle gusta moito a xente, se ven e dixe, incluso te chaman a propósito, xente de fora que nos vendemos online e tamén nos chaman, dicir que bonita está a fachada, xente que ven adentro igual, ou mandan un mensaxe por privado, dicen, Mar, encantou a fachada, claro, foi algo distinto ao que tíamos feito hasta o momento, entonces fíxose máis llamativo. Tal está sendo a repercusión que xa pensan en repetir esta campaña no vindeiro Nadal. Unha tradición casi seguro. Aí vamos, non xa temos pensado. Logo que se quera asumir, como dixen antes, ao carro, benvido sea. Nós temos a nosa iniciativa pola xente que empezamos con todo isto, a raíz dai empezaremos a arrancar e a ver que sai. Pois de momento gozamos deste Nadal con estes bastóns á espera de que cheguen as festas do ano que ven para ver con que nos sorprenden os comerciantes das rúas Albariño e Nova de Cambados.